No, de que fotocopiamos después por atrás. Sí, Sí, sí. Pues no sé dónde están las firmas. Está Está arriba, sí, no, sí, ahora sí lo que son. pero que non é este. No, ya. Vale. Boas tardes a todos. Antes de nada, darche o nome de todos a novo, por aquí tamén. Buenas. Hola, buenas. Vamos. Sí. Vamos a comenzar a sesión extraordinaria. O punto número do día é a toma de da renuncia de Xoán Evans Pérez. Sí, está aquí. Ya que foi presentada o 28 de marzo de 2016 ás 15:23. Era corta, toma de coñecemento da renuncia de Xoán Evans Pérez. Agora o procedimento xa se traslada a Xunta Electoral e logo o nomeamento da persoa proposta como tedes. O punto número 2 é a dación de conta do expediente de creación do orçamento de 2020. Ten unha documentación todos no seu poder. Simplemente repasar que incidir en que se cumplen os 3 parámetros: o de estabilidade orzamentaria, con 69.137,48 positivo, a regla de gasto, que disminuindo o seu déficit con respecto ao exercicio anterior, e tamén cumplimos o endeudamento. O endeudamento que figura aí a 31 de... sempre o hai que dar, e parte está, si leron todo o expediente, todas as citas son dadas a 31 de decembro de 2015. A dación de contas, a liquidación, para trasladar despois ao Ministerio. O punto número 3 Fazer unha pregunta. unha dación de contas simplemente, si quere comentar algo brevemente. Nada, iso non podemos. Para o pleno ordinario. Aprobación, logo o que sí quería comentar con respecto a este punto, e despois si queren pode coller unha copia, e o certificado a de hoxe das contas, o sea, dos créditos do banco, e tamén do operación de tesorería que saben que se pide todos os anos por cuestión de liquidez, e que temos disposto, utilizámola toda a final de ano, porque cando temos todas as obras feitas e pagadas as facturas, todavía sin reembolsar, sin ingresar das administracións, e agora mesmo xa se ingresaron de 300.000, pois queda por ingresar 77.751. Tanto este ingresado, que xa hai, ahora mesmo hai na conta para poder ingresar, xa se pode cerrar esta operación para, si temos como cada ano, no mes de xuño, vence no mes de xuño, pero xa temos ahora mesmo os fondos aí, poden ver si queren. E pasamos ao punto número 3. Aprobación se procede da resolución do expediente de incautación de garantía definitiva de Aldasa. Saben que este expediente xa se trouxo, xa se falou del, se dou o período de alegacións, presentáronse, a empresa, a parte ten unha aseguradora, diriximos a aseguradora, e agora o que temos que aprobar son os puntos que veñen no expediente, que teñen aí os acordos que temos que ir a aprobar. Son estes. Primeiro, declarar o incumprimento por parte de Aldasa, xa non leo os datos da empresa, como consecuencia da súa deficiente execución. A ver, esta empresa ofreceu 5 anos de garantía cando veo o concurso, se ofreceu 5 anos de garantía, aos nós dentro deses anos temos, por aí de calquer anomalía que encontremos, pois, exercer o noso dereito a todo. O segundo acordo é acordar que por este Concello se executen subsidiariamente os traballos de reparación dos defectos e deficiencias atopados na obra sinalados polo director facultativo no seu informe que se foi traído aquí de setembro de 2014, unido ao expediente. Segundo o antedito, o informe do director facultativo, o importe previsto das obras de reparación das deficiencias na execución do contrato ascende a 53.241,78 euros, correspondendo a 44.000 ao orzamento base, que é o que vamos a da aseguradora, que por aseguradora, e 9.240
que sería que logo procederíamos a reclamar por a vía que proceda a empresa. Terceiro, incautar a garantía definitiva presentada pola adxudicataria Aldasa por importe de 41.625,01, constituída mediante seguro de caución de entidade mercantil Millennium Insurance Company. Bueno, o inglés, como poden comprobar, é perfecto. Cuarto, unha vez executadas as reparacións que por dereito facultativo da obra se emite informe no que se especifique o custo definitivo. A parte que exceda da garantía incautada será reclamada ao contratista adxudicatario. Quinto, notificar ao contratista e ao seu avalista a presente resolución, requirindo a este último para que faga o ingreso do importe de garantía presentada e que ascende a cantidade de 41.735,01 neste concello. Aprobamos entonces a resolución deste expediente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vostede dende o primeiro punto... Digo que non se pode computar o voto. Facéis saber o seu sentido. Xa en contra, non? O se sabe contra de que se encausa. Que te sigo perfecto. Ben, os debates de sesión. E despedir todos a Joan García. Que veña José, que é o próximo. José, un marido de... No, de Miguel Cao. Pero non me deu Fillo de Miguel Serafín. Sí. Tú porque o último pleno... No, o último pleno non. Bueno, Xa ten- non o coñezo, Sí, eh? sí. Sí,